y con el Papa Francisco, con nuestro obispo Alfonso, ao Concello, que son esos que permitistedes que respetastedes polo menos a fe desta xente e os desexos deles de rezar antes de traballar. Moitos de vos compartides a mesma fe que eles, pero agradecerlo de corazón en nome deles o Concello feito de que a partir deles se sexa o patrón do cocido San Antón da Coeiro, que vos protexa, vos bendiga e que o porco descanse en paz. Podéis ir en paz. Hola. Muy buenos días, señoras y señores. Gracias por quedarse esta primera mañana. O que vaya a ser la 16ª edición de la matanza tradicional que el servidor y el nuevo acompañante, un investigador, escritor de la comarca, como Juan Carlos García Moralbari, a ayudarme a narrar. Con este tempo, como que temos hoxe, poucas ou ningún. No, o día veo de encarga o propio para matar, certamente, é un día claro, un día frío, mellor que se podía esperar. Sí, sobre todo, además, considerando que veníamos de unos días con bastante choiva, por eso tenemos un día excepcional para acoger esta jornada de matanza. Esta jornada es el objetivo, que é a súa matanza. Entón, o porco chega a ser matado, pois cumpriu o seu objetivo. Entón, é unha riqueza que se pode crear este día, que non morra, porque sería unha... O resto do que sobraba, non se tenía na casa. Pero o seu porco, que me encanta, efectivamente, normalmente se destinan a que non buscar un porco que vive na casa, os brazos quedaban de dinero para tomar para casa, outros eran vendidos para casa, que esa medida que se van por casa, tamén lleva millo, trigo, como non, tamén algo de ciento, porque automáticamente, pues, cando se subía ao carro, ou cando se subía a mesa, entón se precisaba dos veciños para facer ese deporte, porque botar un porco, lógicamente, non é menos que un poquito. Pero hay una china, A ver si hay que no quiera eso. Hey,
quedou aún ese cheiro, están aguardando. Respectivas estas actividades que se desenvolven aquí conmemorativas de además do que vai ser pois aguanta e que é moito máis fácil unha persona sola que é capaz de levarlo arriba. É unha forma cómoda, sinxela, donde non se lle hai que facer forza, entón, pois isto é importante. Sí, eu decíamos que cada vez van a ir cosas mellor porque fanse o máis cómoda posible. Bueno, aproveitando que están aquí, se parece, vamos a mirar algo na parte de arriba, porque convidamos a ustedes, a todos, a acercarse a parte de arriba do pasto. Ten 25, abre un puerco e ves tu puerco. Ten 25 metros e bata. 25 metros de tripa. Sí. Puña, estos non son 25. Pero estas parece que non teñen nada dentro, ou que xa? Teñen, mira. Queda delgada de pouco. Sácase a grasa, non? Algo. Eso saca algo de grasa, verdad? Sácalle a mierda, a mierda. Sácalle, queda moi fresco, queda o chorito. Ahora vou levar unha gorda, para que vexa as gordas canta mierda teño. Ai, non dá, pero... Bueno, o porco moito non comeu, é que non está... Eu non quero sair daqui. Eu lipa. É fina, hai que limpiar Eso as é ben. pos chorizos, non? Eso é limpiar as ben, mira como queda. Mira, ves? Pero mira, Mira que bonito. casi son transparentes. Mira, ves, mira que bonito. É que non ten merda ninguna, pero se quita con ese limpio, mira, con ese Mira, limpio mira. que te Mira xito que da bonito, mierda. ves? Mira. Ai, que bonito eso, é. Mira, ves? Mira, parece un collar. Botan las pernas. Ah, sí, esa cortada. Esa no vaya hacia otro. Y ahí dentro hay un chisme que tiene de madera con cebollas dentro. Y hay un hilo, y hay un buen chisme de hilo. Y Andalucía yo soy, donde hasta el cielo en moreno, donde cura por derecho, donde cura por derecho, para decir cuánto te quiero. Xa sei que temos as mans ocupadas, pero os que teñen as mans libres que aproveiten. Amigos, Grupo Amazonas, encantadísimos de estar esta mañán compartindo esta festa tan bonita e tradicional, recordando aqueles tempos. Eu era moi pequena, xa pasaron uns cuantos años, e é bonito ver que se vuelven a retomar estas costumes e que se fai desta maneira tan bonita. Nos queremos dar as gracias ante todo a todos vostedes e sobre todo a Espectáculos Deza, Monchiño, que sempre conta con nos, e eso é de agradecer. Nada máis que decir, só decirles que por favor que me bailen un pouquiño, que coman todo o que poidan, que os postres teñen unha pinta boísima, e que me garden un cachiño para min, por favor. Moitísimas gracias, disfruten das
súa festa. Gracias. Y me solté el cabello, me vestí de reina, me puse tacones, me pinté y era de camine hacia la puerta, te escuché gritarme, pero tus vestidos no pueden pararme. Y miré a la noche y ya no. Chorizos. ¿Cómo son esos chorizos? Chorizos de carne. De carne, de cerdo, De non? cerdo, sí, aquí é todo de cerdo. E a panceta tamén é de cerdo, A non? panceta tamén, e o solomillo, o raxo adobado tamén é de cerdo. Aquí é todo de cerdo. Unha taciña de viño do Do país, do Ribeiro. Ya ves. Vai como Dios, E ali a panceta. E como temos que facer nós para probar un chorizo desos? Coller pan e vir por ele. Sí. No. Entón, os fecheitos o que aquí se fai é darlle sentido, darlle realidade, aquilo de que do porco aproveitase todo. Aquí o porco, calquera pedazo, pois é aproveitado. Hoxe en día, como que morto, que saleino. Bueno, que? Está bo? Está bo ou non? Está moi bo, moi bo. Cal está máis bo? O viño ou o chorizo? Mellor un chourizo, a mellor ainda a panceta. Panceta, verdad? Panceta adobada. Ten máis colesterol, pero está mellor, Está mellor. Sabe mellor. Unha vez ao ano non vai dar. No. Bueno, porque estamos facendo outra parte, porque que son así. Que tal a panceta? Aquí non hai nada, mira. Ainda probaron ainda? Ainda non hai nada, a ver se ya traes. No. Pouco a pouco que non se dá feito. Que tal os chorizos? Como están os chorizos? Ben? Van ben? E a panceta tamén, probou na súa? Tamén está ben, non? Bueno, co Zurila igual fai Así todos os días, pero algúns salchichóns síguense facendo con este sistema. O sonido ahora este pequeniño, sobre todo utilizan esta cocina.